Bueno, eu son Manuel F. Rodríguez, son xornalista, son escritor tamén, e veño de publicar a miña novela A viaxe a fin do mundo, que se publicou en galego con bastante repercusión nos anos 2015 e 2016, en castelán. A miña experiencia co camiño é moi intensa, eu son peregrino desde os 17 anos, porque estou vos falando de finais dos anos 70, víamos pasar uns tipos extraños que non falaban español e tal, cunhas mochilas, que eran peregrinos, non? Descubrimos que eran peregrinos. Sentíamos esa atracción polo camiño, esa atracción que sente moita xente, ese misterio que acompaña sempre o peregrino, ese valor de atracción que ten o camiño, que se transmite a través das emocións, que é único, como digo, e que ademais ten a súa culminación, na miña opinión, no camiño de Fisterra-Muxía, non? Hasta Santiago faz unha peregrinación e desde Santiago hasta Fisterra-Muxía, aínda que a mesma peregrinación, de verdade, podo dicilo porque o teño feito, é outra peregrinación. Na novela reflexionase moito sobre esa conexión dos peregrinos do pasado, dos peregrinos do presente e dos peregrinos que reabriron o camiño, non? E o nexo de unión de todo eso é esa viaxe ao fin do mundo, non? Esa metáfora de ir sempre un pouco máis alá que os seres humanos levamos dentro, non? E que de alguna maneira está no éxito, entre comillas, se queredes, do camiño de Santiago, do camiño de Fisterra-Muxía, non? Que para mí son a mesma cousa.